Relatoute Producións presenta Viva Menciña. Setembro de 1980. Consulta da doutora Aurora Galiño. Xa está. A doutora xa ten consulta. Agora só queda agardar a que veñan os pacientes para lle quitar todo o que teñan. E de enfermidade, claro. Ai, quen será o primeiro? Ai, teño que chamar a mamá para lle contar como vai isto. A ver, quen é? Mamá, son eu, Auroriña. Filliña, estás ben? Ai, sí, moi ben. E logo, xa estás na consulta? Pois atinaches. Hoxe é o primeiro día. Ai, que ben! Pois en canto peches, ves a recollerme e imos de tiendas, porque teño que renovar e ampliar o vestiario. Non é cousa que a nai dunha importante doutora ande vestida con farrapos de mercadiño. Sí, claro, pero... Nin pero, nin pera. Xa verás a envexa que vou despertar nas miñas amigas cando me vexan vestida todo o tren, comprando nas boutiques máis caras, porque nas baratas non penso nin entrar, nin mirar siquiera os escaparates. Mamá, Porque xa me dirás que pode haber nesas boutiques que non merecen nin chamarse así. Nos, a partir de hoxe, temos que coidar moito onde mercamos, o que vestimos, o que comemos e ata con quen falamos. Os que temos moito diñeiro debemos coidar esos detalles. E, por certo, canto cobraches xa? Que? Ainda non cobrei nin can. Como? Muller, acabo de abrir. Ainda non me Pois mirei. tanto quen? Xa miraches algún chale por aí? Sí. Mira ben, nada de chamizos nin chabolas, cousas caras, de calidade. Sí, xa lle botei unha ollada ao chalé que está por riba do que ten un fillo de don Reinaldo. Ai, gústame moito. Ten 15 habitacións, 6 cuartos de Pois, gas. a semana que ven sin falta haberá que mercalo. Ai, mamá. A ver se nos vai adiantar alguén. Mamá, coido que para a semana que ven ainda non o poderei mercar. Haberá que agardar un chisco máis. Mamá, que chaman a porta. Debe ser un paciente, teño que colgar. Que o tes que colgar. Pois si empezas ben. Non, paciente, non. Teño que colgar o teléfono, xa te chamarei. Bos días, veño a consultar. Moi ben, estou cun paciente, pero de seguida o atendo a vostede. De acordo. O seu nome? Don Graciano Menéndez. Pois, un momentiño, Vale. Bueno, don Manuel, xa sabe, dentro dun mes volva por aquí. Moi ben, adeus. Don Graciano Menéndez, por favor. Pase. Séntese, por favor.
caballero Graciano, en que podo servir? Eu que sei. Xa teño de todo. Cociñeira, ama de chaves, masajista. Non, non, quero decir que cal é o motivo da súa visita. Pois mire vostede. Ai, onde está o servizo? É que sabe son horas de... sabe, entende? Horas de... Penso que me entende perfectamente. É que eu sou un home moi ben organizado, entendeu? Claro, claro. Mire, por ali, a primeira porta esquerda é o servizo. De acordo. De seguida volvo. Mamá, que xa picou o primeiro. Si é que ten boa pinta. Sí, ten pinta de home de cartos. Vaya, que che gusta. No, que pasa que me parece que está algo pasado de rosca. Pero bueno, así tamén lle podo calcar máis na factura. Queres un consello? Sí. Mira, tiralle bicarbonato e xa está. E para que lle vou a dar bicarbonato? Eu son doutora en sexoloxía. Iso é facer porcalladas. Non, muller, son enfermidades que non deixan que unha persoa funcione ben na cama. Ou que funcione máis, entendes? Claro que entendo. Ou pensas que son parva? Iso é cando as cousas non funcionan ben por ali embaixo, ou... Iso é, sí, cousas do bueno, do pito. Pero bueno, terás que verlo, filla. Sí, claro, terei que ver. Ás veces tamén yo terei que tocar. Pero ti estás tola. Ti non ves que che poden pegar algunha cousa? E pior aínda, quedar preñada. Non te preocupes, que eu aprendín moita psicoloxía. Sí, e iso vai che servir para tratar asuntos dese estilo. Aí, claro, porque moitas veces estas son cousas da cabeza. Si da cabeza do... Non, muller! Ai, da cabeza que hai por riba dos sombreiros. Mamá, déixote, que xa volve. Adeus. Uf, que ben queda un despois de cumprir os seus deberes. Naturalmente, don Graciano. Ben, agora voulle facer o historial clínico. Non me doerá. Non, nada de nada. Somente lle farei algunhas preguntas. De acordo. Dígame o seu nome completo. Don Graciano Menéndez de Segura e Gracia Pereira. O seu é bastante longo, non? 39 centímetros en total. 39 centímetros. Sí, outro día publicaron nun xornal o meu nome. E na página ocupaba 39 centímetros. Xa comprendo. Ben, dígame, cal é o seu problema? Teño varios. Pero un deles traeme polo camiño da amargura. Cónteme. É que o meu é moi grande. Moi grande. Moito. Máis do normal. Coido que moito máis. Creo que non hai no mundo que eu teña máis grande que a mí. E cada día que pasa, médrame máis. Que cada día lle medra máis. O seu é un caso increíble. Pois pode creelo. Claro que todo de moito abusar. Naturalmente, xa se sabe que os abusos nunca foron bons. Pero que eu non podo parar o meu ritmo de traballo. De min dependen moitísimas persoas. Mire, eu teño que relacionarme con moita xente. Todas mulleres. Esa sabe como son as mulleres. Vostede é muller. Non deixan a un descansar nin sequera un momentiño. E se lle collen a unha agulla de marear, non hai quen poida paralas. Sí, claro, comprendo. Con ese volumen de traballo é comprensible. Se eu lle contara. Mire, outro día polo serán tive que atender a presidenta da Sociedade de Mulleres Choscas, que nunca se saben para onde miran. E para atinar con ela, tiven que facer maravillas, porque se eu quero atinar pola dereita, ela vese para a esquerda. E se eu vou para a esquerda,
Ela vírase para a dereita. Menos mal que eu son un experto. E de sin ver unha cousa. Bota aquí, por centro, e puide collela de cheo. Ai, que se non... Bueno, pero non todas serán iguais, digo eu. Por suposto que non. Combinacións! Despois, atendín a doña Genoveva, coordinadora de mulleres típicas. Mulleres típicas. Sí, mulleres que teñen tics nerviosos. Entendeu? E sabeu a pedirme un bo equipo para a súa instalación. E, por suposto, concediño que para eso está. Pero como non para quieta, é que fixo de min un bandeiro. É que pusome todo. De seguido, veo unha comisión de 12 mulleres defensoras do leite en polvo para que lle fixera unha boa revisión aos seus envases. E reviseinos a fondo, un a un, ata que se foron todas completamente satisfeitas. Hai que recoñecer que vostede é un home único, superior. A miña resistencia é moi grande, pero teño unha secretaria que tamén vale moito. E de vez en cando atende a mesma como a clienta, se non é moi importante, claro. Ao fin do día, repasamos xuntos todas e cada unha das actuacións. E se ten algunha dúbida, explícolle de xeito práctico cal é a postura mellor para que as clientas se vayan satisfeitas e volvan. Claro, importante que os clientes volvan. Moitas veces. Pero vostede, cando chegue a súa casa, debería descansar. Ai, se poidera. Pero está a miña muller, que é como unha loba, e non hai nada que contente. Tamén as miñas 4 fillas, que son unhas desenfreadas, a idade xa sabe. E unha sobrinha que ten delirios de grandeza, e como o seu pai non ten, ven a min a pedirme de todo. E como eu non me sei negar, entendeu? Entendo. Ben, pois non se apure. Seguindo o meu tratamento, verá que de seguido lle desaparece todo o seu capital. Todo o seu mal. A ver se é verdade, porque isto pésame moito. E o pesarme tanto dificultame moito o traballo. De feito, veñen onde a vostede para que me axude a quitar. É que eu só non podo. Que lle axude a quitalo. Claro, o que quere? Facermo medrar máis. Non, que quixen decir que... Vale, pensamos o que pode facer vostede por min. Veña. Verá, isto. Quite a chaqueta, faga o favor. Intentarei non facer o mellor posible. Onde vai? Só pensa quitar do lado, pero tempo. Non será mellor que me recete algunha menciña por o meu mal? Claro, eu somente quería comprobar o estado neurocioclámico do seu organismo. E que tal o atopa? A xulgar pola presión do seu cinto, collo que bastante ben. Podo poñer a chaqueta? Naturalmente. Ben, agora debo preparar a receta. Vale. Non teño aquí ningún impreso. Hagas un momento que de seguida les preparo. De acordo. Bueno. Espero que esta simpática doutora sexa capaz de quitarme esta grandísima inflamación de fígado que teño. Ben, séntese. Escoíteme ben. O primeiro que ten que facer é tomar descanso. Deixar un pouco o traballo para conseguir estabilizarse e que non siga crecendo o seu problema. Está ben. Tomará estas pastillas pola mañá,
xunto co xantar e coa cea. Estas outras deberá tomalas cada vez que faga pis. Por qué? Porque deste xeito rebaixaremos a tensión ciclotérmica aproveitando a perda de líquidos por vía natural. Veña a verme dentro dunha semana para ver como vai eso. Bueno, está ben. Canto lle debo? O pago de final? Non, é mellor agora. Bueno, é que así vais liberando das tensións, empezando por a que producen os cargos, entende? Non moi ben. Pero que máis ten? Canto é? 22.972 pesetas. As duas son polo IBE, sabe? Ámola deben ter que pagalas. Pero que lle imos facer? Gracias. Aquí ten. E o dito. De ca unha semana. Que vostede o pase ben, don Graciano. Desde logo, este caso pareceme un pouco raro. Pero a miña idea ten que haber algo que non comprendi ben. Claro que tamén pode ser que ainda non estou moi entrenada neste chollo. Será eso. Hai que ver que interesante se volve un papel somente por levar unha firma e uns cantos números escritos. Este don Graciano debe ser unha gran persoa. Se tivera cada día 17 pacientes así, logo podería mercar o chalé, e máis o coche, e 30 ou 40 vestidos. Outro paciente. Bos días, prenda. Está a doutora? Son eu, pase. Pode valer, sí, señor. Pode valer. Como di? Nada, cousas miñas. Pero séntese, por favor. Non se preocupe. Estando de pé teño máis campo visual para apreciar toda a fermosura que se encerra neste despacho. Bueno, non é gran cousa, pero xa iremos mellorando. Hai que darlle tempo. Non, señor. Non hai nada que mellorar. É vostede preciosa. Pero que fai? Disculpe, prenda, que diante da fermosura dunha muller de seguida perdo o control e non sei o que fago. Vostede acaba de provocar en min unha fonda impresión. É unha persoa sensible, como a min. Non pode pasar por alto. Entendeu? A ver, dígame que é o que te pasa. Que son un home enamorado das cousas belas. Ademais de eso, Que son un pobre desgraciado. E veño a ver o que podría vostede facer comigo. que podería facer eu con vostede? Maravillas, prenda! Oído que maravillas! Oiga, non se lance. E vayamos polo comezo. O seu nome? Hilario Bengaleche Torrón. O segundo apelido seu asemella ao sonido dun motor ou dunha máquina, non? Exactamente. É que todo o meu corpo é unha máquina... Bueno, todo non. Por iso estou aquí, para que vostede me axude. Pode contar con que eu farei todo o que eu poida. Iso espero, porque a súa factura non ha de ser pequena. Oba, non falemos deso. É a parte máis desagradable do meu traballo. Por que non elimina? Home, todos temos que comer, non te parece? Pero conteme, que é o que lle pasa? Millor dito, o
que non me pasa. A ver, explíquese. É que non sei se serei capaz de contarlo todo sen poñerme colorado. Tranquilo, home. Con esas barbas seguro que non se nota nada. Veña, conte-me. Mire, Brenda, eu, por sorte, ou por desgracia, teño virtude de engaiolar rapidamente a calquera muller que se me atope diante. Non hai ninguna que se me resista máis a lo de media hora. Eu, claro, para non quedar mal, pois sigo o xogo. Pero cando chega a hora da verdade, non sou capaz de... Non podo... Non sei. Xa me entende? Sí, xa entendo. É vostede impotente. Non, señor. Eu son axente comercial. Quero decir que da cintura para baixo hai unha parte do seu corpo que non funciona. Oiga, non exagere. Non me funcionan ás veces. Ten habido ocasións nas que... En fin, que... Ou sexa, que... Que? Hai ocasións nas que funcionan. E non pense que se trata dun feito illado. Non, Brenda, non. Mira, contabilicei xa 2 ocasións nas que me aconteceu. Lémbrome ben. Mira, unha delas foi o ano pasado, o día do San Xoán. E a outra, este mesmo ano, polo día do meu cumpleanos. Vaya, todo un récord. Sí. O que pasa é que non funcionou como debería. A ver se me explico. Comezou todo ben. Seguiu todo ben. Pero despois... Que pasou despois? Que andar as presas non dá resultado. Non entendo. Caralho. A ver se yo teño que explicar todo de xeito práctico. Quero dicir que a cousa non durou o que debería. Acabei antes de tempo. Polo que teño lido. Porque a miña experiencia máis ben pequena. Entendeu agora? Claro, exaculación precoz. Como dixo? Exaculación precoz. Oiga, Brenda. Iso é contagioso. Non? Isto é un caso bastante normal. Pois só será, pero a min ven ao lado que me ten. Porque quere. E non poder. É moi negro. Entendo. Ben, isto trataremos de tal xeito que en 2 semanas estará vostede feito un boi. Bueno. Eu con tal de funcionar de xeito normal, xa me non pus satisfeito. Non exagere, non vai a ser que logo non haya cousa que me chegue. Non se preocupe. Isto non pasa de ser un caso de impotencia radical provocado por un encontro do sistema nervoso periférico en clara discrepancia coas hormonas, o que desencadea o síndrome de falonulidade acrecentado polas pasións desempleadas. De todo iso teño eu. Ai, Virxe Santísimo. Ai, San Pedro e San Pablo. Ai, San Pancracio, San Xusto Pastor. Madre, desprégale por mí. Pero bueno, non se poña así, home. Dígame a verdade, doutora. A ver aquí. Opera. Pois claro que non fai falla. San Pedro. Non fai falla porque xa non ten remedio, non sei. Canto tempo me queda de vida, doutora? Dígamo. Aguantarei sen pestañexar. Señor Meganeche, paréceme que non me entendeu ben. Quixen decir que se vostede confía en min, de seguida o deixarei como a novo. Deixese llevar por min e verá que a volta dun día pode trasinar todo o que queira. Será vostede capaz? Sí.
Xúrolle que, se me cura, regálalle un coche. E un chalé. Como dixo? Un chalé? Sí. Un chalé? Ai, vaya, ai. Oh, siga, prenda. Estou me pondo ese feito un boi. Tranquilo. Agarde que de seguida que lle vou regalar a menciña. Oiga, por que me estaba dando xa me va ben? Carajo, estes tratamentos non se debían interrumpir tan de súpeto. Aí que está o chalé. Ai, quero decir, o salame. Escoíteme ben, ten que tomar 2 cullaradas despois de cada comida. Ah, non, ten que empezar o tratamento de seguida, veña. Veña, trague. Ai, non vayas a que se esqueza do chalé. Carajo, o comes afógame. É que, perdoe, pero é que a súa curación non pode agardar, entende? Ben, tome xarabe. Siga as miñas instruccións. E veña a verme á volta de 2 días, de acordo? De acordo, prenda. A ver se para entón xa estou curado. Ben, de calor. Ai, que lle vaya moi ben. Ai, santo patrón dos habitantes de chalés, váleme nesta hora. Ai, que se cure este home e poñoche un altar no fallado. Xúrocho. Hai que ver o que é a vida. Gracias a un home que non pode, xa me entendes, poderei eu ter o meu chalé. Ai, a verdade é que non me podo queixar. Primeiro día de consulta. Un cheque sustancioso, con fondos. E a promesa dun chalé que pode ser meu a volta de 3 ou 4 días. Bueno, que espere. Terá que traballarse a miña atención, digo eu. Este que lle pasará, non arranca ou acelera demais. Hola, boas. Ave María Purísima. Hola, boas. Eso xa o veremos. Ave María Purísima. Non. María non. Chámome Aurora. Yo de purísima, pois. Así que... é certo. É vostede unha muller. Pois sí. Ata o momento, sí. E logo... onde están as outras? Que outras? Non me dirá que atende vostede só. Oh, pois claro que atendo eu soa. Non me considera vostede capaz. No, xa. Desvergoña ten da bondo. A ver, dígame, que podo facer por vostede? Por min nada. Eu son un sacerdote. Home, sí, xa me decatei que o cargo da lotería non é, non. Non lle vexo a gracia. Escoíteme ben o que veño a decir. Veño a avisar para que peche este centro de degeneración, de depravación, Como? e que o faga polas boas. Como vou pechar se acabo de abrir? Mellor, así o dano producido por vostede coas súas prácticas pervertidas aínda será mínimo. De prácticas pervertidas, nada. Eu aplico os mellores procedementos e as técnicas máis eficaces no tratamento do... Non preciso que me explique nada. Non quero saber nada. Ou si. Pode resultar interesante saber o que se cociña neste lugar. A fin de contas, un ministro da Igrexa ten que coñecer polo miúdo os manexos do maligno para poder combatelos con eficacia. Sí. Estas cousas hai que coñecelas a fondo. Bueno, polo miúdo. É porque non se senta e falamos devagar. Tempo temos. Ben, falemos. Está mellor?
En realidade, somos colegas. Bueno, Usted colle un feliz e tratalle a alma. Eu colle un paciente e tratolle... non preciso saber detalles. Aforre os detalles. Neste tipo de cuestións hai que ter moito tacto para que as cousas funcionen ben. Tacto e delicadeza. Sí, claro. Tacto, delicadeza e práctica, supoño. Claro, a práctica é fundamental. Eu pasei por algúns dos mellores centros do país denantes de establecerme pola miña conta. En práctica, teño la bomba. Dígame, Eso permíteme tratar calquera cosa. non me diga. Si lle digo, casos por defecto ou casos por exceso. A ver, como é iso? A ver, hai casos nos que a libido pode dispararse despois de estar creada moito tempo por tabúes e prohibicións. Outras veces pode haber un problema psicolóxico ou mesmo físico que impide, por exemplo, que o membro viril se poña... Vale, non me explique máis detalles. A fin de contas, os gregos non temos ese tipo de problemas. Como que non? Precisamente, o non ter unha práctica sexual continuada pode presentar algunha deficiencia na próstata. E que lle dixo a vostede que eu non teño práctica, que eu teño problemas de próstata? Eu non lle dixe nada deso. Por certo, hai un primo meu que sí que me comentou que tiña un problema dese, sí. Un primo seu. Sí, os gregos tamén temos primos. E que problema ten o seu primo? Verá, a ver como yo explico. Parece ser que últimamente, cando quixo estar con unha muller, bueno, súa muller, ele é moi decente, non anda por aí que a primeira que se lle ponteante, hai cada cargo por aí. Bueno, isto que... Eso, que a historia parece que non foi ben. Aquilo non aguantou, veus abaixo. E iso que ao principio, bueno, había que verlo, apuntando ao norte con decisión, con firmeza. Pero estaba vostede ali? Pois claro, como iba a estar eu ali, ó? É o que me contou o meu primo. A iso chámaselle gatillar. E pode ser debido a unha situación de estrés debida a medo de non ser quen de rematar a faena. Por dicirlo de alguma maneira, pero claro que habería que descartar que non houbera un problema físico. Entonces, que hai que facer? Bueno, que ten que facer o meu... Primo. Ajá. Atenda ben o que lle recordo. Para estar seguros de que non hai un problema físico, deberá facer algún exercicio de autoestimulación para tratar de chegar ao final. Bueno, o que me faltaba, coa cantidade de mulleres que teño agarrado por mí na parroquia, ou poñer agora a tocar Isto, falarei co meu primo de a volta de 2 ou 3 días ou así, veño por aquí, e xa lle conto como vai a cousa. Pero en que quedamos? Non me dixo que tiña que pechar a consulta. Bueno, muller, tamén non fai falla coller as cousas tan ao pé da letra. O mellor é que non me expliquei ben. Vostede non se preocupe. Xa falarei eu cos da conferencia episcopal, e, bueno, non terá vostede de que preocuparse. Moi agradecida. E vostede un home encantador. Oi, sí, teño ese defecto, sí. Bueno, quero que saiba que lle quedo moi agradecido, Está facendo vostede un traballo moi importante para a humanidade. Claro que sería mellor se me coñeceras un pouco mellor na intimidade. Bueno, algo desa intimidade xa coñece. Ai, non, que era do seu primo. Claro. Bueno, voume que me teño. O dito, quedolle moi agradecido, Ave María Purisi. Bueno, Ave María. Ave. A ver se lle sale ben o acto de contrición.
casa, que veño a presentar unha denuncia. Iso é, veño a denunciar un atraco. Oiga, a policía é máis abaixo. Non preciso de policía para nada. O atraco cometeuse aquí. E vostede é a ladroa. Ai, pero, don Graciano, tranquilícese, non berre. Mire, se lle pareceu cara a miña factura, podemos arreglar. Podo lle regalar un xarabe ou un barato. Non preciso nada diso. Quedemos de pastillas. Me mandou tomar. Home, como vostede me dixo que lle crecía, eu recetei unhas pastillas para que lle minguase. Para que me linguase o que? Pois, o seu órgano viril. Órgano. Ai, pois fixo banquete. Porque agora non chega nin tan sequera a ser unha armónica. Que quedou como isto. Que para poder vela teño que utilizar unha lupa. Pero eu entendí. Eu o que teño é unha inflamación que faime crecer o fígado. Inflámase no fígado, entende? Inflámaseme! Que podrei facer eu? Coido que terá que facer que me cure o fígado e que me volva a crecer o que me minguou. Non lle parece? Pode ser. Ai, señor Megaleche! Ai, pase! Non me toque. Xuro que se me toca, atraxira aquí mesmo. Estou completamente curado. Non me diga! Ai, que ledicia! Cala, non fale, que me esfido. Pero quen é este Moni cree que? Oiga, non me insulte, porque traxino aquí tamén, Escoite, don Graciano. O señor Megaleche é un paciente meu que tiña un problema. Non funcionaba, xa me entende. Pero agora está completamente curado gracias a min. Claro. E gracias a vostede eu estou aquí feito un home sen órgano. Xa entendo. Vostede tocaba nunha orquesta, non? Non! O que vou tocar é super cosa de tal xeito que imos sair nas noticias. Que serio? Que comprenda, señor Megaleche. Don Graciano foi vítima dun mal entendemento pola miña parte. E el quería rebaixar unha inflamación de fígado. Pero eu entendín que era outra cousa. E coas menciñas que lle recetei, pois, quedou sin nada. Senhora. De aquí abaixo. Eu estou visto de un asasino. Non o faga por Deus! Aparte, su doutora, que é de matalo. Non me sempito, non me sempito. Matátese. Lo mandad por el depósito. Pero é que non podo, un home completamente liso. Sen nada. Eu mátome. Voume deste mundo de tolos. Don Graciano, espérese. Non se mate ainda. Iso. Primeiro, veña de padriño nos aboda. Quere? Que dixeches? O que escoitaches? Mira, estamos abrazados. Ti xa non me tratas de vostede. Eu estou curado. Merecémonos mellor. Que dis? Pois, non sei. Moi bonito. Moi romántico. É o que fago. Pois, tirar a pistola e ser o noso padriño de boda. Un padriño. Sen pito. Iso arranxo eu de seguida. Veña, veña. Traga, padriño, traga. Pero casi me afoga. Que de morte é isto? Tranquilo. Xa verá como a volta de 2 días. Estás feito un boi. Padriño
padriño. De acordo. Serei o vosso padriño. Pero cunha condición. Que non vos ides casar. Ata que non teñas cousas completamente normalizadas. Eu non sei se aguantarei. Aguantaremos. Ven para aquí, prenda!